Benvidos a Todo Mal, o teu programa que ten novo plató de televisión. O Jalpón. Bueno, chámolle como Jalpón. Si é verdade, hai que valorar xa o mismo. O novo programa de televisión con un presentador é unha cabuxa. Si ti das cousas, xe te creas. Cabeceira. Coita, temos cabeceira para a nova temporada. Do que tes é un cabezón. Bueno, vou dicir cabeceira e se aparece algo bien e se nada, pues nada, chao. Ah, vale. Pois eu vou dicir 1.000.000 de euros. había que probar. Todo mal, vai a vida polo carallo arriba. Vou a escoitar a dous subnormais falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quero me matar. Todo mal. Pois eso, que agora cambiamos a forma de gravar, agora estamos xuntos, agora isto é máis cheirento todavía. Falas por ti. No, falo por ti. Hueles que apestas. Que máis quedou. Aquí xa che lo vai a tan sutil que non se daba a entender. És unha persona que levas deitado máis tempo que unha persona en... Como se chama? Esta xente que está para morrer nos hospitales. A túa carreira. Cando me levantei o 1 de setiembre, sonou. Era como despegar un velcro. Bueno, xa vedes que vou explicar como imos... Unha cousa, sabes que Carla só leva tenis con velcro porque non sabe atar os zapatos? Normalmente vou descalza, vale. Bueno. Porque perde os zapatos, porque non sabe abrir o velcro. Vou explicar como vamos facer o... Bueno, como vamos facer, non, como está disposto o programa, vale? Dios, que mal estou falando. Pero non vou empezar outra vez a gravar. No. Vai ben, sí. Vou tirar para diante, vamos. Porque é a cuarta vez que gravamos isto. Entón, xa vedes que temos un decorado novo e puxemos unha parte para el e unha parte para min, vale? Está perfectamente dividida por unha columna perfectamente colocada a propósito, non estaba aí de antes, non é unha cousa... O sea... Non, de feito, fixo o seu jalpón arredor do micrófono. Entón está a súa parte e a miña. Entón, cada un vai decorar a súa parte, vale? Eu, xa vedes, trouxen o meu rayito mítico, trouxen... Bueno, porque non sei se sabes que puxen nas miñas historias de Instagram pedinlle axuda á xente para que me dixera que cousas podía traer, e entre esas cousas dixeronme unha jorra de ratibrón que teño aí atrás naranxa. Bueno, despois enseñamos ben como está todo. Trouxen as Barbies, bueno, e sobre todo, o máis importante, un mantel de Portugal. Vese que é de Portugal, porque ten o jalo, é para un Portugal. Que o portugués non anda vos utilizando. O portugués non che pan aí un... é de Portugal, non, chámpache todo na cara. E para o teu lado puxen o twister porque encontrei e dixen isto vale como mantel e tomar polo cu. Aparte salíame gratis. Un plástico bastante cheirento. De feito ten bastantes manchas blancas que non sei para que estabas utilizando o twister. Que sei, calquera cousa, que preguntas? Bueno, total, que o twister saleume gratis, o mantel saleume 3,50, bastante ben. 3,50? 3,50 no mercado en Portugal. É dun 20. Un 20 o qué? Un metros. Hostia, A mí me parece medidas que me poñen nerviosa. Sí, sobre todo un 20, que é, hostia. Pois eran 3,50 un e 2, 6 euros. Salía che ben de precio. Sí, pero por non traerche un, preferi non compralo. Sí, é que é verdade. Inde que fora gratis. Entón, bueno, despois explico, se queres enseño as Barbies ou se non noutro momento. Pero unha cousa, por que fuches a Portugal? Iso te lo voy a contar despois. Ah, vale. Ahora te voy a contar que mira que encontrei remexendo nas Barbies. Un cando deportivo. Eso é increíble. Aí lo tienes. É un cando deportivo que ten todo o seu pantalón de deportivo, a súa camiseta de deportivo, as súas mechas de futbolista, porque me cansei de que fora moreno, e su tableta de jugador del deportivo. Non hai agora mesmo un xogador deportivo ou esa tableta. E se non hai que mande foto. E máis veces de que yo justo a ver a muñeira que me preguntaba os brazos. Parece que está en xugueiros. Que che parece? Eu creo que agora vai a ver. Eu estou poño en eBay e podo ganar polo menos 10 euros. Eso vale 30.000 euros. Eso debe ser o único muñeco que hai no mundo. Que hai que pode ter máis valor que isto agora mesmo? Agora mesmo? No deportivo? No, Riazor. No mundo. Ah, no mundo. Riazor. No, pero é increíble, podese tocar.
No, porque ti estás ao teu lado e o meu. Vale, verdad. Como os matrimonios na Ahora, cama. como che cae aquí, non lo ves, non ves máis. Ti que trouxeches para decorar a túa parte do set? Huevazos. Eu para decorarme trouxen nada, porque non hai maior decoración que a austeridade. Ou que me olvidei. É que mira, todo o meu que parte precioso está todo... Eu non ten nada, me cago. Pero mira que ben encintado está. É boi, ainda que che ven algo aí atrás. Isto non fixestes, tía. No, meu pai. En fin, tamén. Dá lá, encintou isto como un... Ou os albañiles, calquera. Foi No, igual que o pagando. meu pai, se cago. Foi pagando normalmente acaban as cousas mellor. Bueno. Sí. Pois aí, que daba che un cuadro ou algo. No, trouxen unha cousa. Trouxen o objeto máis raro de toda Galicia. Un Objeto máis único. raro... O sea, é unha cousa imposible de ver. Luis Cera. Sereno. Douche outra oportunidade. O objeto máis raro de Galicia. Objeto máis raro de Galicia... Que pode ser, Dios mío? Unha botella de bala inteira. No. Non, porque esas sainas no almacén. Non, a ver. O objeto máis raro de Galicia. Unha chaqueta da municipal sin estrenar. Sin tabaco no bolso. Non No. se me ocurre, tío. Trouxen un mi casa pinchado. Hostia, un balón mi Como casa. hai que ser de duro? Xa un balón mi casa ahora é difícil de ver. Isto, por exemplo, un rapaz non sabe o que é. Ti isto ahora un chaval de 16 anos, dalle con mi casa e olvídese as matemáticas. Porque isto era unha fiereza. E así salimos todos, que nos gusta El reggaetón. e pouco máis. Que non levabas nada isto de cabeza. Eu teño unha precaución de xogar 20 anos e nunca darei de cabeza. Que? Sí, porque non me gustaba aquilo de quedar inconsciente. O meu compañero, sí, quedaba aí. É un balón mi casa pinchado. Onde vistes vos que pincharon mi casa? Como tens que ser de salvaje para pinchar mi casa? Pois usado non está porque está bastante ben, O sea, está sucio de que se ve de que ten anos porque ti debes de ter 73 anos, polo menos aí onde se te ve. Jugou a partidos federados. Federados donde? Nunha leira. Isto é un balón. Dios, tocou máis tierra este balón que tu rodilla. Tengo que dixer este chiste porque está quedado fatal. Un balón mi casa pinchado. Isto é máis raro de ver que un Nokia roto. Bueno, e vas poñerme esa porquería en riba da mesa que despois a miña hora teño que almorzar aquí. Logo non entras a tua cusiña, non? A mí gusta almorzar aquí nun sitio rústico. Con telarañas. E só trouxeches eso. Sí. Ué, puta mierda. Por favor, amantes de mi casa, dadelle like. Subasto. Vale, pois eu vou subastar o can, a ver a can lle ofrecen máis pasta. Quen subasto quen? A ver a can lle ofrecen máis pasta. Polo can, non Un me balón fico mi con casa utilizado en terceira regional, campo de terra. Debe ter algunha mancha de sangre por aquí. No, Pois o can ten rodillas. Pero non... Que lle de... Oh! Hostia, doblenllala, mira. Mira, non tes ti esta doblura nas Os moitos que rodillas. xogaron con este balón xa non lle doblan as rodillas, Dalle, vai. Bueno, Non pases do meu lado, me cago en Dios. pois eso. Isto é o que imos decorar nós. Home, pono diante da tua cara. Diante da tua cara queda ben, así non. Hola, miss, son Balancio. Hombre, Balancio, No, parece só de perdón o paso. E trouxe outra cosa. Que trouxestes? Coño, eso sí que nada en vida. Cometí un crime. Pero despois non o metí nunha maleta. Ni ulterior. Non, que ti non eres guapo, esas cousas non se te poden pasar. É verdad, eu si mato a alguén vou a cárcel. Sí. É justo eso. Sí. Eu creo que sí. Eu creo. Mira, o guapo, o que fagamos. Pa 4 que hai. É verdad, vexos. Non quero vender. Eso sí que nos maten entre eles. Hostia, que non... Que non nos queda ninguén. Bueno. Cometí un crimen. Cuál? Crimen menor, hurto. Sí. Hurto, robo, porque isto... Ai, despois teño que darlle unha bomba tamén, que se me olvidaba. De palenque. Non, unha bomba bombazo, Bueno, o caso. Sí. Eu estuve nun sitio con olor peculiar, cunha decoración agresiva e con unha gente extraña. E ese lugar era su casa. E na súa casa manguei un objeto que creo que todos os que vedes o programa estades deseando ver. Non sei, cabrón, que collestes? Quero ver? Home, non sei, se me andas a Collí- roubar cousas na casa, pode que ser a primeira e a última vez que vengas. No, eso por supuesto.
Non podes vir aquí a pisar este sitio jamás. Era cando vamos gravar o programa. Ai, é verdad. Bueno, pues he de vir a unha vez a semana, pero así, sin mirar. Roubei, atención a isto, Chin, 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 chin. A foto da comunión desta gilipollas. Tarde, coña, te has un cabronazo de mierda. Como que estes eso? ¿Dónde estaba? Hola, soy Carla de Chavalita. Yo estoy jugueteando con la masturbación y me gusta mucho tomar galletas y colacao y también le he hecho unos jugos, le he hecho jugos al colacao porque así es dulcísimo y entonces después gomito y puedo comer más. Me gusta mucho el pica pica y no por la boca. Soy terrorística. Suspendí matemáticas porque el profesor me tiene manía. Tiene manía de que no sepa sumar 2 más 2. Es maniático. Bueno, xa está, non? Sí, estaría. Vale. E que vas facer con iso? Anormal, que és unha normal. Aí que hago a punta e vas a presidir o noso programa. Ah, bueno, Vai a está ser a nosa santa. Isto sería como está a Virgen María e isto é todo o contrario. Pode ser o único documento gráfico que haxa teu, Serena. Posiblemente, sí. E con guantes. E sin ganas de rirme, eso mantense. Que estaba como, sonríe. Esta risa que te obligan a poñer os fotógrafos. Pero digo eu, Que? tú era porque te viste as cortinas. Non había. Ti pensas que todos somos como a ti, que por non gastar un duro en ti, foches a facer a comunión con traxe un que tiñas por aí tirado de disfrazarte de pirata? Dixo a miña nai, este traxe vale para o viaxe. Era dos entroidos. Era dos entroidos, me cago en Que Dios. entroidos? Era dos entroidos. Era de... Traen día a foto da tua Era comunión. de Gusti. Pa semana traes foto da tua Era de comunión. Gucci ou de Guti? Non sei de quen era. A miña foto da comunión, eso nunca jamás verá a luz. No, que va. Porque non son tan idiota de deixar a gen solo na miña casa. Non, vai ao baño e aí á dereita. E máis 50 euros que había que puñía para pagar os mortos. Pois esos mortos non se van pagar. Bueno, colgar. Ai, tengo unha dormida. Vale. Pois, mentre... Hostia, vou colgar isto ahora, verás. Para os que nos escoitades en medio do vídeo está intentando colgar o cuadro, que dolle bastante Cada vez que entremos temos que fazer a presinar. Como se chama iso? Santiguarse. Eso chamase persina. Persinarse. Eso é santiguarse, Sí, non? sí, Pero persinar. cando te arrodillas tamén. Hai diferentes. Eu que sei. Son diferentes combos. Diferentes pasos de baile. Bueno, eu que sei, de momento deixámosme a min, se en algún momento vemos que hai algún ídolo que teñamos, Algo máis importante que deixarche a ti en ridículo. Me extraña muchísimo. digo rollo Telecinco, sabes, que van poñendo a Jorge Javier, a Carlota Corredera, bueno, se hai alguén que nos interese, poñémolo aí. Ahora, de momento, a única que importa deste programa son eu, por eso está a miña foto, non a túa, pero... Efectivamente. Vale, pois listo. Oye, máis cousas. Normalmente falamos de noticias nos... Espera, que está bebendo e ainda nunca bebeu unha taza, entón... Acabaste. Acabaste. Sí. Vale. Faz moi mal os gin tonis. Botalle tónica, eso. Non ter puta idea. Quería che dicir que normalmente falamos nos programas das noticias, non? E o propio sería que hoxe fixéramos un recopilatorio das noticias do verán, pero por min que non pasou moita cousa este verán. Eu levo tanto sin facer nada. O Que sea- non sei nin de que iba este programa, nin como se chama. Usted quién é, señorita? Eu puxen así un pouco de televisión e como que pasou algo no fútbol e algo en Tailandia. Sí, parece ser que o fillo dun famoso doulle un pico a unha tipa e un pelao descuartizou un mundial. Hostia, está a cousa jodida. Sobre todo para o mundial. Bueno, non sei, para a semana... Unha cousa que sí que me importa. Para a semana facemos un recopilatorio de noticias e do verán e tal. Pero... Shakira, como estará Shakira? Chamou Moxe. E que dixo? Ten que ir por un armazáns que lle están caendo e tanlle pudrecendo e dixo, teño que collelas hoxe porque senón depois non valen. E foi na cacarreta, que sei que esa masanseira dá moitísimo. Vale, pois a mí o que me importa é que tal está Shakira. Shakira, bien? Shakira, damos informes de que está bien. Bien, fixo as analíticas todas. Sí, Vale. o máis importante é que safou a bala de Hamilton. Ai, ai. Que parecía que a mellor se liaba con él e ao parecer, Que pasa, é gilipollas, Hamilton. bueno, é inglés.
Xe ti me dirás. Quero facer aquí un inciso. Claro, viñamos gravar ao medio da aldea. Inciso é un dentro, non? Sí. Están os das Viñamos paletas gravar e os ao incisos. medio da aldea, entón hai moitas posibilidades de que se escoiten ruidos de veciños dicindo cousas como porque non sei se estás escoitando que está pasando iso fora. Pois sí, está pasando. Creo que están facendo a vendimia. Entonces, claro, non saberemos se son os veciños facendo ou eres ti falando normal, que é o que soles Ou facer. dando muitos, non sabemos, nunca saberemos eso. Sempre estás bromeando coitos e nunca nos das esa alegría. Bueno, entón, Shakira bien? Shakira como estaba. Vale, Shakira como estaba. Non diría ben tampouco. Vale, pois nada, pois entón vamos a falar da seguinte noticia que é máis importante, que a min máis me importa, que é eu. E vamos a falar de min, do que fixen este verán. A Shakira sin estudios. Non, a Shakira Hayek, podemos dicir. Ese é Pili Pampín. Coño. Non, Shakira... Non, Pili Pampín era a Lady Gaga gallega. Ah, Ainda que ora cada colabos que está facendo pode ser Shakira, sí. Bueno, total. Non sei se vos enterastes que fun a Grecia de vacacións. no, non nos enteramos. Bueno, pois Solo sí. subiches 80.000 historias. Subiches tanta mierda que rompeches las redes. Tuvo que coselas Mark Zuckerberg. Pensei que dicías, tuvo que coselas Marta Ortega. Marta Ortega non cose, Marta Ortega doble roupa. Hasta para coser hai que saber facer algo. Pasa unha cosa moi graciosa, non? Cando pos un pé fora da casa, a mellor vas á Coruña e xa hai xente que... Claro, ti non che pasa, pero... Ti a mellor pos un pé fora da casa e hai xente que che di tia, que boa vida te pejas! E a mellor estás indo ao Padrón. Quero che dicir que tampouco a cousa está... Entonces, claro, que non é que eu teña boa vida, é que é a miña forma de tratar os traumas. Entendo, salir da casa, porque, por exemplo... fai mellor que eu non... Quero dicir, hai xente que ten traumas e para curalos que fai? Ir a psicólogos. Despois hai outras como a min que fai? Ir por aí polo mundo a viaxar, a gastar os cartos. E hai outra que o que fai é joder a marrana. Que vai a traballar e dixe, vou joder a toda esta empresa a tocar os huevos. Bueno, pois esas cousas, ou que van ao bar e discuten con todos. Bueno, hai distintas formas de curar os traumas. Non lo digo yo, lo dice Freud, e non el del supermercado. Eu diría que está ir ao psicólogo, ir de viaxe e tocar os coños á xente. En que... De posibilidades de levar unha puñalada. Vale. Entón, eu fun a Grecia e vi moitísimas cousas culturales. Que fuches a Grecia, non dixeron máis veces. Coítame, porque ti Pero sabes onde queda Grecia? Está super longe. Sí, claro. O sea, ti vas a andar e levache máis de 15 días, No. A mí se vas ao meu paso, sí. Pero vas parando un canto de barai, hostia. Pois de querer dicir que vi moitas cousas culturales. Porque ti sabías, que isto tema non controlas, pero que en todos os países do mundo aos que vas, en todos, da igual que país vayas, hai unha bebida equivalente á caña. Caña, claro. Todo o mundo fermenta algo. Eso é pan. Eso é increíble. Eso é o mío que hai, porque a sociedade, o problema da sociedade... A globalización está hostia. Non é globalización, é que o ser humano, de por sí, individualmente, chega sempre a unhas conclusións, que é, hai que emborracharse. E con que se emborracha un mellor? Con caña. Caña, barato, rápido e eficaz. E non tens que andar facendo mierdas. E se levas unha hostia, tamén che vale. Claro. Joder. Ou se te apuñalan. Pois é o que aprendín en Grecia, que é unha cousa que se chama o uso, o iso... Non aprendixes. Non aprendi. Eu dixelle, drinky, e me ponían. Ten cuidado con andar dicindo drinking e que te pongan cosas. Ya, bueno. É droga gratis tamén, se te paras a pensalo. Vale, e agora? Porque iba... que vai pola discoteca facendo... Estou deixando o vaso solo, Bueno, vou baño e me veño. Que isto iba a contalo, non para darche nos dentes, que tamén. Senón... Unha envidia terrible. Senón, para dicir que en Atenas, concretamente, como hai moito rollo de filósofos, moita historia de filósofos e tal, tuve unha reflexión. Fun a Atenas e pensei, como sería un filósofo galego? Un filósofo gallego. Claro, porque... Cañita brava. Quero dicir, imagínate que en vez de Aristóteles lle chamamos galegotes. Me gusta. Vale, ese é o filósofo galego, galegotes, o filósofo galego. Que cousas diría, que cousas reflexionaría? Non? Pois, que sei,
Vou che poñer un exemplo. Ti sabes que Platón falaba do mito da caverna. Vou che resumir o mito da caverna. Ti sabes de que vai? Sí, por supuesto. A ver, O mito da caverna queres que che resuma? vai de que hai un señor que di un día ai, que mito, e dille outro está nunha caverna e el di, hostia, non contaba eu. Eu que sei. Vamos a ver, o mito da caverna de Platón. Ojo esto. Atención, é que vou explicar rápido e eficaz. Se estás en bachiller, isto lo pones en el examen e 10. Trocotó, é selectivo. Eu fui por filosofía, en selectivo. Tócate os cojones, Fuxe por selectivo e volveches pola carretera. O mito da caverna de Platón son uns fulanos que non se enteran da pataca, que están nun sitio que non se enteran da pataca. E entón hai un que marcha e di, hostia, que había máis cousas. E vai andar aos outros a dicir, me cago en día que estamos aquí a facer o normal, xa hai máis cousas ali fora. E eso é a reflexión que hizo Platón a grandes rasgos. O sea, son os diupadáns cando salían da escola. Hostia, hai máis mundo! Pois para min, o Galegotes, o filósofo gallego, en vez de facer o mito da caverna, faría o mito da taberna. Ajá. Pareceme... Oye, esta reflexión pareceme a puta hostia. Pareceme. Estás dando pouco mérito. Aquí teño que aplaudir. O mito da taberna sería unha cousa parecida, non? Non pases do meu lado porque te corta mal. É verdade. Aparte que non me gusta tocarlo. Non me gusta tocar a xente. Bueno. O mito da taberna sería parecido ao de Platón. É que xa se me está olvidando o rollo. E imagínate, uns fulanos están na taberna e entón un vai á taberna do lado e os da taberna están tomando cacharros a 6 euros e na taberna do lado a 3. Entón o outro sale e di, me cago en Dios, que hai cacharros máis baratos e que estamos facendo aquí uso normal. E vai andar os outros a avisalos e entonces a reflexión é, non vaya sempre ao mismo bar. Hai que ir cambiando, hai que ir variando, joder. Porque ven a luz, coño. Entendes? Sí, claro, non ven as sombras que veían. Aí está, de repente din, hostia, cubatas a 3 euros, esto es lo que necesitábamos, vamos. E despois sempre hai un tonto que di, Que non me trajes que son... sempre hai un tonto que di, iso non é realidad, te están echando jarrafón. Porque hai algúns que dixen, ai, non é verdad que hai máis cousas aí do outro lado. E eses que hacemos con ellos? Matámonos, eu que sei. Isto na época dos gregos facías así, non pensas o mesmo. A tomar por culo daqui. Sí, é o que faz ti aquí, que antes de postas éramos 3. Sabes que Platón en galego chamaríase fuente. Bueno, total. Más cousas. O mito da taberna. O mito da taberna, que che parece o mito da Estuvo taberna? ben, o sea, tío, que queres dicir a grandes rasgos é Non, quero dicir o que dixen. que hai que salir, que hai que expandirse, Claro. porque ao mellor o que estás vendo non é a realidade, e non é o bo. Claro. Por iso hai que salir da taberna, hai que salir da caverna, porque ao mellor só estamos viendo sombras e cubatas a 6 euros. Claro, e hai sitios onde os hai máis baratos. Joder, e se querías dicir isto, por que non nos dixaches a te explicaches tan mal? Porque me puxen nerviosa. Bueno, outra cousa. Bueno, fala ti do mito da... Non, eu estaba de Platón e Galegotes era o... Galegotes. fallento. Galegotes. Gústame Galegotes. Cousache, vale. Vouche dicir máis cousas. Que tú vienes que anotar, porque non me acordo todo claro. Despois, Descartes... René, que é René. o irmán de Sergio Ramos. Descartes dicía cousas como pienso, luego existo. Descartes le gustaba el porro. A lo mejor a Descartes. Pois eu creo que Galegotes diría cousas como bebo, luego jomito. Non que sei. Galegotes tamén diría pienso, pero pouco. Que depois dame a cabeza e hai que conducir. Outro, vouche dicir outro, pitado. Espera, que eu dicir de Descartes? É que quero dicir ti de Descartes, señorita. É que eu sí que fixe en filosofía en institutos. En institutos de... Descartes separaba, sabes isto, separaba cuerpo e alma. De quen? Dos enemigos. Eu conocía unha chamada que lle chamábamos Descartes.
porque iba pola discoteca, tú non, tú tampouco. Unha boa filosofía tamén para os galegotes. Sí, hai que descartar. Hai que descartar Depois sempre. había outra que tamén era descartes, pero fexía ao revés. Iba detrás da outra e tú sí, tú tamén. Pois para min vale. Ti falas dúas. Bueno, De separaba o cuerpo e... perdón. É moi gostoso de zoupar. verdad, se todo cando non te está facendo caso, darlle deste. Sí, moi bonito. Separaba o cuerpo e alma. E aquí tiña un chiste. Que este cree que me olvidei? Eu sigo falando, se queres. E... Nada, aí. Cuerpo e alma. Hai que separar cuerpo e alma. É o que sei, era moi gracioso. E Galegotes dicía... Por exemplo... Vouche dicir máis cousas que din os filósofos. Ah, Bueno, que din non, que dicían, diablos tiñan na gloria. Pitágoras dicía. Tamén Pitágoras, quen lle puxo ese nombre? a min Pitágoras, o único que sei de Pitágoras É matemática. é que é un insulto buenísimo. E ti, Pitágoras, do caralho. Ah, moi ben, Pitágoras. Hostia, es un Pitágoras ti de cuidado. Pues te meter razón, sí. É moi bo insulto Pitágoras. Pitágoras dicía, concretamente, la felicidad consiste en saber unir el final con el principio. A mí esto, cuidado, porque... cuidado, porque o galegote... Claro, é que diría algo así parecido, en plan, a felicidad consiste en saber unir o vermú cos chupitos de despois de comer. Porque é moi jodido Sí, non pasar por unha época de resaca ou de bajona. sí. Entón, a felicidade é saber unir eses dous puntos. E que estás comendo e tes ganas de vomitar, non sabes se é de comer ou de beber ou... E entón, esa é a felicidade, saber unir o vermú cos chupitos de despois de comer e sempre a un ritmo constante. E co cubata que ven despois, e co xente, e con as Eso. cañas, e ir á festa, e veo que hai que unir el principio con el final. Iso é o que diría Muy bien. Galegotes. Podesme repetir a frase de Pitágoras? Pitágoras dicía, la felicidad consiste en saber unir el final con el principio. Hai que unir o final co principio. Pitágoras a mellor estaba dicindo comedelle coa xente. Vale, outra cousa. Creo que este xa sería o último. Este vai me costar dicilo. Nietzsche. Pares un can. Non lle vai a costar. Bueno, pois Nietzsche planteaba a idea de que a vida carece de sentido. Cousa moi gallega tamén da filosofía gallega, non? Porque o filósofo gallego di cousas como ai, queriendo que aquí xa estuvemos, en plan, a mí xa me está tardando isto de morrer. A mí, sin querer quitar eu... Ao gallego aburre vivir ás veces. Sí, é verdad. Sí. Pero sin quitarlle o mérito aos filósofos e tal. Pero, por exemplo, se Nietzsche che di... Como era a frase? Ai, non, ese é do... Eso que di o gallego, non. Di cousas como que a vida carece de sentido, si a rasgos generales. Sí, sería como... Diche Nietzsche, a vida carece de sentido. Sí, pero estaría que paleala, Nietzsche. Porque para mí parece que isto todo é para non traballar. Está Nietzsche dicindo, a vida carece de sentido. Sí, pero os autónomos, al final, no trimestre, vai che, pu, e hai que pagalo, Nietzsche. Os autónomos, os filósofos... Creo que tamén dicía Os cousas... filósofos son autónomos. Ou hai unha empresa de filósofos. Oye, E diceste un ramo de debería. filósofos. Debería. Non, que se non... E aí están Mucha era filósofa. Mucha e Nucha. As cantareiras de Non, solo Artibulla. Mucha. A outra era... Mucha cal era? Touriñán ou Marcos Pereira? Coita, que o Nietzsche este tamén dicía, falaba de que non había Dios. O Galegotes diría, estou sin Dios. Ah, pois sí. Pois esta é a miña idea de... É a reflexión que saquei Filósofo en Grecia. galego. Pero eu creo que, se a Galegotes está ben, podría ser que na antigüedade houbera, pero cada gallego é un filósofo en si mesmo. Eu creo que sí. Porque unha persona que di, marcho que teño que marchar, a maior filosofía que esa. Vouche contar unha. Miña nai é moi filósofa tamén. Non, gran filósofo. Miña nai é gran filósofa. Vouche contar unha anécdota. A ver, pandimos. Espero non ir preso. Non. Que ademais díxome onte. É preciosa, díxome, mira, cariño, iba a ser cariño, Artia non me chama cariño nin de coña. Dime, mira pa aquí. Eso pode ser. Mira pa aquí, comprei esta colonia, que é así pequena, non sei que as influencers e as pijas recomendan moito, usan moitísimo as pijas. A min cheirame a piollo.
Ti dimes iso nunha filosofía. Porque claro, sería moi filósofo. A que huele un piollo? A que huele un A que piollo? huelen os piollos? Los piojos pueden oler? Pueden ser olidos. Porque a mellor van cheirar e trájalo para dentro. Porque os piollos deberían de cheirar á persona que lle chupan a sangre. Non? Uf, aí xa me matas. Como lle cheira un piollo de Coto Matamoros, por exemplo. Claro, Coto Matamoros non pode ter piollos que non ten pelo. Pode ter unha espalda, home. Pode ter unha sugar baby que lle chupa sangre. Ese é Kiko. Ah, é verdad. Moi Bueno. ben os filósofos gallegos, Por min xa estaría. Hai máis filósofos gallegos ou se queredes máis filósofos gallegos xa decido vos por aí. É que eu non me sei máis filósofos dos que dixeches ti. É que tú nos que buscar en Google. Que Estaba Kant, Pero Kant. decía- Kant. Nah. sempre dicía, eu podo me dar con canto nos dedos. Bueno, Que non me sei máis filósofo. quero Sinto dicirche que fun a Grecia e fun a traballar. A traballar menos gregos. Ah, bueno. Bueno, outro sitio que fun. Vou Os che contar. gregos son morenos, non? Ai, hai de todo, é unha E de unha pelo fantasía. rizado. Xa. Son... E non se entendes. Son portugueses sin conversación. O que estaba buscando. Pois disso che quería falar, de Portugal. De que fun a Portugal e comprei este mantel. Wow. Fun a Que Portugal, porque maneira mira, de hilar todo, de que está todo... como boa gallega, porque eu son gallega a tope. Entón, fun a Portugal, fun ao mercado, pero bueno, deso falo despois. E fun ao Porto un par de días, porque pasa unha cousa, que si ti eres gallego, Era máis gallega con a braja de carozos. Estaba pensando e dixo, bueno, que despois queda aí nunca tiño a ocasión. Pois sí, son moi gallega. De feito, para manter o carné de gallego, tes que, o sea, ti tes que ir mínimo unha ou dúas veces ao ano a Portugal. Senón, ben, Alfonso Rueda quita o carné de gallego. O carné de gallego é o mesmo que o que tens que ter para sulfatar? Pois sí. Ah, bien. Non tens ningún dos dous. No, pero bueno. Pero ten o meu pai, eso queda en herencia, como o carné de camión. Si morre un camionero e lle colles o carné da carteira, pues podes conducir camións. Eso é verdade. Pois vouche contar unha cousa, isto é unha historia triste. A tua vida. Non, faime música triste. Tens que acercar máis ao mellor. Ah, vale. Dios, está me emocionando. Como puede? Esa é a canción de tiruriruri, tururi. Estás cantando Parque Jurásico, tens sin vergüenza. A ver, o dalle. Bueno, o tema é... No, para de cantar, xa me despistaste. O tema foi que fun a... Xa está, podes parar. A mí me gusta el flow. Habrá algo máis triste que eso. E mira toda a xente. Non dan un, eso é tristísimo. E di, me gusta el flow de la cucaracha. Con leche al flis e ves un. Non, que bota o flis. Eso é triste. Bueno, Temos que, como sociedade, temos que reducir o consumo de alcohol e del combo dominicano. e aumentar. La de las drogas. Coita, que fun a Portugal. Sí. E fun, isto sí que é unha novedade, fun á feira. Non A, te golpes na mesa. a Vilanova de Cerveira. Fun á feira a Vilanova de Cerveira. Sabes o A que é iso? segunda vez dixeches o distinto. É logo me chamei a primeira. Cerveira e cerveira. Bueno, como sei, bueno, porque lle metín acento portugués, que xa se me pegou. Ah, bien. Como buena señora gallega. E sabes que me pasou? Saleume unha cana. Hostia. Saleume unha cana que me encontrei ese día. E ao día seguinte xa non a tiña. Hostia. Sábenme canas en Portugal na feira. Desapareceuche xusto Me cando... apareció e desapareció. Desapareceuche xusto cando arrancaches. Que foi unha curiosidade tremenda. Ah, unha cousa curiosísima, o que máis me gusta de Portugal, vou non dicir, ti que crees que pode ser? Non quero dicir pirola en directo. Pois que hai unha radio que chaman Piratona. Hostia. Pareceme un apodo perfecto, podesme chamar así se queredes. Sí, porque o que che chamamos chamando hora de guarra está un pouco feo. E Que non, música botan na piratona? bota música demasiado tecno para o meu gusto. Ah, pensei que iban a botar de tan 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 tan.
Vale, é que máis che podo contar? Ti queres contar algo? Así entonces. Sí. Yo le dije, Está no borracho, te, Dios mío. no te ¿no? preocupes por el penalti. Y ella me dijo, eres un crack. ¿Un piquito? Vale. Y, hostia, a tope. Recordades ides a atracar a farmacia, dicirlle un atraco e non che pode dicir nada a Guardia Civil, porque avisaches, dicho, un atraco e ela non botou arma na cabeza. Vale, acabaste, non? No, eu podo seguir, eu como que... Vale, foches algunha verbena ou no verán? A todas. A todas. Houve un día que coincide no 15 de agosto, fixen máis kilómetros que un piloto de Iberia. Fun a todas. Fun a todas a tomar un quinto en todas as festas de Galicia. Si puxeran cuños, parecería un becerro ahora. Vale, que eu quero che dicir unha cousa. Eu tamén fui a algunha verbena e tuve unha alumbración. Como a Virgen María, pero sin ser virgen. Porque a mí dan máis de alumbración, pero... A alumbración é que che pegaron na festa. No, unha iluminación de que... Ai, estou alumbrada. Unha idea. Tuve unha idea. Os focos da orquesta, puta. No, veume así un flash. Tu tes unha idea? Sí. E que sentiches a tua primeira idea? Escalofríos. Vale. Dixen eu, coita, coita. Aquí hai xente que se pode facer millonaria, porque eu son así bondadosa e vou regalar ideas. Dixen eu, no GPS, cando vas a un sitio, podes marcar a ruta e se hai autopistas e peajes, non? E diche de desactivar ou activar ruta con peajes. Vale, dixo eu. Por que non hai un GPS donde poidas activar unha ruta que en vez de pasar por peajes, pase por verbenas? Oh, Claro, entón, ti ora pos desde aquí hasta Lugo. Esta ruta incluye verbenas, sí. E te va marcando todas, igual, sabes? Te va marcando la ruta por donde hai verbenas hasta el destino final. e nunca jamás llegas a destino. Nunca, Pero o claro. que importa é o viaxe. Ti mira. Hostia. E isto podemos chamar o GPS parrandero. GPS a pé de parranda, claro. Sí. Gran parranda subversiva. Entón, eu creo que isto é unha idea millonaria. O que pasa é que non teño gana de facela. Nas tuas irmás, no. Na miña irmás non, por eso regalo para o mundo, para que alguén a faja. Sí. Pero quero Por favor, dicir, xente que sepa programar. é que eu prefiero ser pobre e disfrutar desta aplicación que non quedarme ca idea e que non se pode facer por eso. Sí, O é GPS parrandero. Non, É unha idea de o sea, de 10. millóns. É que non lle poño un pero. Tía, E non é porque sea miña, que tamén. cantos cubates levas en riba, cantos chicos. Que sei, 3 ou 4, por lo menos. A ver, era levaba 5 minutos ali. 3 ou 4 na man. Falando de festa. Hai algunha festa que che gustara máis que outra, en concreto? Eu quero valorar a todas por igual, non me gusta, é como os fillos, hai que querer a todos igual, Eu iba non a hai que ser como Sergio Ramos. Eu ia dicir o nome dunha festa, pero non sei se dicilo, porque vou falar mal dunha persona. Entón Bueno, teño medo de que... Mentre logo que faz non é o presidente da comisión, el palante. Non, é unha persona que viene na festa. Anónima, non lo conozco. Se non conoces, como vas a decir o nome? Bueno, pero vou falar e ao mellor dáse conta de que, ai, que sei, está falando de min. É que é moi... Bueno, espera, vou te explicar. Fun unha festa que é un carnaval de verán. Vale, porque dixen eu, joder, xa que fun... Un carnabrán. Sí, que lle gusta moito o xogo de palabras á xente. Sí, que lle gusta, sí. Non lle gusta tanto a comedia como a... Porque claro, eu fixen un plan de jubilada indo a Portugal á feira, entón dixen, bueno, pues vou facer un plan de chavalita, de juventud. Entón, Tampouco che ben ben. bueno, pero que sabes que pasa? Que fun a beber de tarde, que iso tamén é de persona maior. Persona Entón, maior e de alcohólico. que che quero dicir unha cousa, sabes, se ti estás nunha festa e queres saber se unha persoa é maior, rozando casi a jubilación, ou non, sabes que é o que tens que mirar? Para saber se unha persona é maior, tens que mirar se está facendo botellón e en vez de bolsas do Gadis leva bolsas isotérmicas. Aí xa sabes que Ai, buena. ronda los 40 largos. Eu creo que hai 3 etapas. A ver, A bolsa sin marca, a bolsa sí. eso é... Daí isto caímos todos, é a peor perralla que hai. Depois xa hai a bolsa de super normal, fun ao super e comprei.
E pois que está a bolsa isotérmica e pois xa está ir sin bolsa, que é prácticamente la muerte. No, porque hai isotérmica e logo de levar neverita de praia. Bueno, eso Que eso xa é un nivel... xa creo que é profesionalismo. Eso é un Creo profesional. que xa que empezar a cobrar, xa que metes tú a entrenar pola semana. Porque a xente que vai con nevera de praia a facer botellón, despois tira cunha soberbia Na tiran ou levan ao coche. os collóns. Tiran. Tiran. Non sei, a mí que me dixen. Como non hai unha persona vivindo de reciclar as neveras de praia? A meu vexo que chega un punto unha hora da noite que diste ahora ando a cargar con isto que daqui xa comprarei outra. Esta soberbia que che dá cando estás borracho. Oxe, pois eu fui a un concierto e dabanche €1 por devolver o vaso. E un amigo meu andou por coller os vasos. Pois imagínate se fora unha neverita de playa. Viría con 25 pavos. Vale, pois que che quería dicir? Vale, era un entroido, non? Un entroido de verán. E había moitas cousas que me gustaron moito. Había xente moi... Moi... que por desbrazado. Eu comprei un jorro en Portugal de plátanos e fun con ele así. Bien, o teu disfraz máis terrorífico. Yo mesma. Pois a xente este ano está se disfrazando de cousas super originales. Eu que sei, por exemplo, Si, é había... a primeira vez, porque sempre fan a mesma mierda. Pois había, por exemplo, cousas originales, eu que sei, había Barbies 780 ou así. 780 Barbies. A mí gustoume moito a película de Barbie. Pasoume unha cousa que dixeron, tens que ir a facer unha foto cunha caixa. E fixena cunha caixa XXL de palomitas. Bien. Joder, mellor. Bueno, Normalmente salía cunha caixa de quintos. Me gusta que Claro. vayas variando. Outra cousa que me gustou moito, que nesta festa había un chiringuito que se chamaba Barbie Cardi Limón. Debe ser máis gracioso escrito. É que si, despois, agora estaba dicindo que era gracioso escrito, dito unha puta mierda. Barbie Cardi Limón. Está ben, está ben. Bueno, Pois hai xente que dido unha pensada ao barbicar de limón. Barbie Cardi Limón. Barbicar de limón. Se o dis moito é gracioso. Barbicar de limón. É que dá ganas de pedir un, verdad? Barbicar de limón. Pero parece como que lle falta algo. O Barbicar cas. de limón Con con maracuyá. tónica. Ah. Con maracuyá. Non ves, mira a brecha generacional. Sí. Notase moito. Vale, total, o que Cando eu chiva... era neno non había maracuyá. É que é unha Nin fruta a- que apareceu agora. Nin aguacate. Non, apareceron Que agora. trouxe o aguacate? Cristóbal Colón sigue facendo viaxes de traendo cousas. É que non avisa, joder. Fai un grupo, Cristóbal. Mira que trouxen el fruto de la pasión, trouxen tal, e podemos nos enterar. Do tomate, sí que comentarei. Vouche contar o disfraz que vin neste carnaval. Porque é que isto naves vira. Esta naves vira. Isto, estás aí, un día vouche traer unha libreta e teño un paquetame de nota de todo o que che vou enseñar nesta vida. Resulta que había un grupo de chavales disfrazados de doctores, de médicos. Non é o mesmo médico que doctor. Cal é a diferencia? Que para ser doctor hai que sacarse un doctorado. E hai moitos médicos que non son doctores. Pero se chamase- Ponen ali, doctor, e usted non é doctor. El doctor Viso non é médico. doctor. Non sei. O mellor non ten un doctorado e entón é médico. Non é verdad. É verdad como un tempo. Eso non é verdad. Para que son os flipados que che caigo para atrás. Son médicos. Non sacaste tú eso. Joder, é verdad, para ser doctor hai que ter un doctorado. Logo, se ti eres médico, non podes ser doctor. Ti podes ser doctor en matemáticas e dicirle a un médico, usted non é doctor. E o médico ten que facer, me callo e te quito el Isto non sei se é paracetamol. verdad. E te quita el paracetamol e queda jodido. Haberá algún doctor que nos escoite? Hasta non creo. O extrañaríame muchísimo. Se hai algún doctor que nos está escoitando, que nos confirme esta teoría. Si hai doctorado en guiar porros, que sea o mellor. Aí sí, seguro que sí. Bueno, que che queria dicir? Un grupo de chavales vestidos de médicos, non sei. Vouche dicir unha cousa, había unha señora disfrazada moi ben de médico que poñía aquí sergas, non sei, unidade non sei que, e dije, esta señora creo que viene de trabajar. Bueno, e ela acoplouse aos primeiros que veo que lle cada... Vete de médico, sí. Pois había un grupo de chavales que iban disfrazados de médicos e levaban a súa chapita co nome tal, non sei que, e había un que levaba unha chapita un pouco máis grande. E dixen eu, que interés ten en que se vexa o seu nombre? Como vou eu a fijarme, porque soy unha... como se di ahora en internet, ojo de loca, non se equivoca. E voume eu a fijar na chapita e poñía Doctor Sonrisas. Ui, que mal me cae doctor sonrisas.
Ti dime se esa non é unha forma bonita De de ahuyentar a xente, sí. non querer ligar. Sí, efectivamente. El doctor sonrisas. Eu creo Porque que ti imagínate, Eu creo que se puxera Doctor Sífilis, acércanse máis chavalas. Que Doctor Sonrisa. ai que a mí agora, Doctor Sonrisa. a mí me un chaval e dime, hola, soy el doctor sonrisas. E dixo, mira, se non queres follar, dimo, pero non seas un normal. De verdad, de verdad. Me lo follo, me lo follo. Pero dígolle, pero por la pegatina está fatal, eh? Pero quita a pegatina antes. Ai, bueno. Esto estamos acordando. Queres dicir algo sobre isto? Cal era a historia? O doutor sonrisas. Era isto? Era isto? Armaches este espolio todo para falar do Doctor Sonrisa. Sí. Bueno. É que estou dando ideas á xente, porque hai agora xente- ven aí É que a xente que lle gusta o carnaval é tole, empezan agora a facer agora en setembro xa os disfraces, Sí, entón, si ao mellor quere ir unha comparsa vestido de Doctor Sonrisas. Se vou dicir unha cousa, hai xente moi original facendo disfraces. Que, o sea, eu fun incapaz sempre de disfrazarme e de ter ideas. Pero hai xente super original, super creativa, super traballadora. Onde están cando hai que asfaltar carreteras? Que está todo manga por hombro e depois pa un troido facedes unhas cousas loquísimas. Non era mellor ter a mellor pabellóns que non voen cando hai evento. Sería ben, sí, bueno. Non, entón, en vez de metervos é facer... Bueno, é que claro, o outro é para emborracharse, claro. E o pabellón é para facer deporte. É que los entiendo. No, cheguei de controido. Me uno. Non vas dicir nada máis disto, non? Que se organiza moita xente para o entroido e moi pouco para as orgías. Bueno, depende, hai moita orquesta aquí. Eu levo anos organizando unha orgía e sempre son eu solo. E xa che Facémoslo igual, eh? parece moita xente xa. A veces estorbo. Vale. Pois eu quería dicir que chove. No, que me fai gracia a túa foto. Pois é que me dicías en plan, está a chover, coita, eu que sei. Bueno, que non vía Que chover nunca che para. non vía unha forma peor de ligar na miña vida, o sea, ademais del doctor sonrisas, só vi unha cousa peor, que foi unha que me pasou a min esta semana. A mí sorprende. É un chaval que me manda un privadito a Instagram, aproveitando que estuve aí atrás de cumpleanos, xa non, nin me felicitou no mesmo día. La del cumpleaños. La del cumpleaños, sí. Me gusta esa persona. Sí, e aproveita para dicerche felicidades, dixlle gracias e ti. Tía, contestas. A ver se vamos un día a tomar algo, non sei que, tal, non sei que. E, bueno, teño que ir esta semana a quitar o trigo, si queres vir. Este fulano non ten Tinder, ten Infojobs. Estoy buscando amante e mayordomo. Si puderas ser las dúas a la vez, pues a favor, viaje. Hostia, vou ir quitar o trigo, si queres vir. Hostia. E aparte isto agora está todo mecanizado. E aparte, que teño pinta de ir quitar o trigo, teño pinta de traballar, señor. É que me ofende que teña... O sea, que me folle unha persona que ten foto en Instagram, pode ser. Ora, que vai a traballar, non. Non me ofendas tampouco. Tes pinta de eso. Teño pinta de que vai a quitar o trigo. Sí. Sí que ten. Véxeche de unha persona funcional e que é capaz de facer cousas. Despois descubrimos que non. Pero en principio... Eu véxote nun... Eu véxote nun trator. Sí. Un trator. Bueno, pois non sei. Ti, igual xa falamos desto jueves. A peor forma de ligar que viches a un amigo ou así. As que fago eu, porque non me funciona ninguna. É a peor forma que ligáis de ver ligar, seguramente que xo contei. Conta Foi outra. un fulano que era, o paf era estreito, e entonces o paf entraba, era un pasillo, e despois anchaba ao final. Sin salidas de emergencia. Unha cousa que sempre dá moita seguridade cando fan as discotecas sin salidas de emergencia e as salidas só así, pero bueno, é Santiago Guipi. Entonces, el puxose así na entrada, retiña. Estratégicamente, póñense sempre na Él estaba estratégicamente. bastante borracho, puxaba así na parede, e entonces todas as que entraban, jamba. Jamba. Hostia, fixo un Rubiales. Pero sin piquito, sabes? Sí, peor decía, un piquito, no, él xa, e entonces, claro, a cara da xente non houve bofetadas ni nada, porque era máis estupefacción que outra cousa, en plan, vi as caras de... porque parte na porta xusto, era como... Iso é a peor forma de ligar, é a peor bienvenida que lle deron nunca a niega. Sí, no, está claro. Vale.
Vale, outra cousa que quero contar, hostia, isto é importante, agarra isto que teño que tirar con el. Fíxenme do Celta. De Vigo. Hai outro. Sin empezar a fumar celtas. Ahora moi meu. Fíxenme do Celta porque resulta que descubrín que hai un xogador Do Celta. do Celta que me gusta. Pero que vas a dicir bo, e é para moi difícil. Bueno, será bo noutros aspectos de su vida cotidiana. O que queres ti, tamén hai que correr. Pois eso, e agora fíxenme do Celta. Quen é o atractivo varón? Non teño máis datos. Pódelo describir. A ver, é que eu teño un problema. Que creo que me gustaban varios que se fueron marchando co paso do tempo. E non me enterei. Ai, que putada. Porque mira, ahora creo que hai un que parece así surferito co pelo largo. Pode ser, así que ten así o six-pack tamén. Bueno, non sei. Pode ser eso tamén, non? Correcto. Como me chama? Ese te gusta? Ese me gusta. Miguelito. Miguel Rodríguez. Miguelito non se llama. Miguel, bueno, joder. Chámase Miguelito. Non chamas Miguel. Ai, xa me perdeu. Por chamarse Miguel? Ai, Miguelito. Non, iso chamei eu, perdón, Miguel. A ver, vai, perdón. É un que ten pelo... Melenita, riza. Ese me gusta a mí. Ese. Depois había outros con tatuajes. Pois, se fai 2 anos que vai na Real Sociedade, che dixen 20.000. Como lle chama? Ai, Dios. Non sei se non había outro. Hai outro guapo, non? Había, pero marchouche. Cuál? Cabri Veiga. Marchouche para Arabia. Ai, Dios mío, para Arabia. Bueno, aí non comen carne como a mí. Fósemos boa parexa. Non paran de comer camello. Non comen carne. Non comen outra cousa, hostia. Eu que sei. Bueno, pois eso, que son do Celta. Marchou para Arabia. Vos xe poñer o que lle pasou a Gabri Veiga. El estaba nunha empresa. E veu outra empresa e dixolle, podes ganar 2 millóns de euros ao ano. E el dixo, bueno, aquí estou ganando menos, vou ir para esa empresa que gana 2 millóns de euros ao ano. E veu outra e dixo, nós pagamos 20. El foi pa de 20. E a xente non lle pareceu ben. Bueno, si quero unha gestora económica... A mí me parece ben. Pois sí, son do Celta, pero como podes comprobar teño poucos datos, pouca información. Non sabe ninguén hablar do Google. Correctamente, non? Entonces... Sabes se é unha persona ou unha marca de coches? Acabas de inventalo. Vale? Vlado Google. Vladimir Vlado Putin. Google. Vlado Woody, esa é unha marca de rodas. Buah, un día De camión, rodas. xogamos, e digo, xogadores do Celta ou marcas de bebida. Vale, podemos xogar agora se se acordan. Non se acordan. Hostia, É que sabes que pasa? Que as de Revivo. bebidas seinas van. Revivo. E son unha cerveza artesanal do Revivo. xogador do Celta e Rally. É que pa que son moi inclusivos no Celta. Birra Moretti. Birra, Moretti, birra. Esa é verdad. Birra é unha cerveza. Sí. Claro, difícil é pensar as cervezas ou as bebidas. Bueno, un día... Amaranto. Amaranto é o do que se pon aos teitos. Xogador do Celta ou bebida? Amaranto é bebida, tú non me engañas. Pois ahora mismo non sei, porque creo que debería decir amaretto ou unha porquería así, non me acordo como se chama. É unha bebida italiana, non me engañas. Un día xogamos isto, Onde vale? xogamos? Xogador do Celta ou... Claro, porque eu... A ver, son do Celta, pero poquito. Digamos que en vez de portuguesa son de Tui. Ahora quero falar dunha cousa que me ten moi cabreado. As putas bodas gallegas. Ui, De verdade, estou das bodas, tío, hasta o carallo. Estou loquísima con as bodas. pero non deberías porque non che tocou a ti. No, pero teño que ir, teño que pagar un regalo, invítanme, teño que pagar peluquería, no, que non me vou sin peinar, e vestido tampouco, repito, pero hai que ir. Puxe, isto todo xa falamos. No, pero agora vou falar dunha cousa moito máis seria. Do cura. Ojalá. É que sabes que pasa? Que en Galicia as bodas son como en Francia as baguettes. Teñen moita fama, pero despois son moi insípidas. Sabes, non teñen fama para nada, porque mira, este verán farteime de ir a bodas. Vale? Por lo que sea. Sabes que vin que están de moda?
os photocalls que che poñen como un LED como isto, pero máis caro. Un LED de verdade, vale. E poñenche un LED personalizado. Vale. Antes había empresas que tiñan, ou o propio restaurante tiña un LED que tiña unha frase e esa frase iba pa ti, pa teu primo, pa o veciño e pa os de Córdoba que se viñan casar aquí. Pero personalizado como? Ao mellor pon o neto da cachona. Sí, o que ti queiras. Ti podes poñer Telejaita. Ai, me gusta. A boda do Telejaita. Manda, facete un les aí. Claro, entón podes poñer o que ti queiras. Entón, o caso é que ora os novios o que fan os novios ora? Os noivos nas bodas o que fan é Ai, cambiaron, agora son noivos. os noivos o que fan nas bodas é que fan LEDs personalizados. Entón fan chistes privados, rollo, poñen así en grande. Bizcochito. Nun LED rosa que nin Dios. É como, usted señora se cree que me voy a hacer unha foto encima dun cartel que pon así en grande, bizcochito. O sea, que... Para min o peor é que haxa un LED grande que pon bizcochito e ali é que debaixo non haxa bizcochito. É que empezo a hostias. Me cago en Dios, con 8 cubatas cheo de fame, chego ali. Porque non hai bizcochito, me cago en Cristo. E aparte que a min é unha cousa que me dá moita vergonza cando as parexas en público, en privado, pero en público que empecen. En público no periódico. No, que en público empecen a dicir Cari, Gordi, O de Jordi, amigo. que se chamen así cousas en público, que esas cousas que fasen na casa, pero en Ao público. mellor tío que che moleste a felicidade dos demais. No, a verdade é que non, moléstame que se sea ñoño en excesivo. Vale. Moleste che que se Quero dicir, se a mí me puxo miña nai e meu pai un nombre, pois chámame polo nombre. Ah. O sea, que ti imagínate que estás unha parella e ti queres que che diga Carla Núñez, queres que hagamos el coito? E ti dice, sí, caballero, proceda. O sea, gustaría che salir con un notario, por exemplo. Ese é o que buscas ti nunha relación. Bueno, coita, ¿Le que... apetecería a usted tener sexo oral? Sea pues. Quero che dicir, eu fui unha boda, bueno, vin unha boda que poñía bizcochito. Despois, vin outra que puxeron a frase, como era, felices para siempre. Hostia. Felices para Eso é siempre. ter moita confianza, Non tuvieron cojones a poñerse ninguén a facer a foto. Puxeron o padriño máis o cuñado. Xuntos o padriño e o cuñado, nin que as parexas se puxeron. Felices para siempre non puxo ni Marta Ortega. Dixo, vamos, bueno, a ver, que os cartos non duran sempre. Outros puxeron, así as secas, por siempre jamás. Que claro, que había xente que se poñía no fotocall e tapaba o por siempre e quedaba só á vista o jamás. Jamás. Mira, non me gusta. Que hai que ter cuidado que as cousas que se poñen. Jamás de nunca ou do grupo terrorista palestino. Porque eso estaría guapísimo. Non vamos a jamás, yo a tope. Outros puxeron hasta la muerte. Hostia. Hasta la muerte, o que beber hasta la muerte. Un poquito de contexto, por favor. Hasta la muerte, parece unha amenaza. Claro, é que Muerte. o que lle había que poñer, eu o que propoño é que nos LEDs das bodas haxa contexto, en plan, por sempre hasta que nos cansemos un do outro, porque poden pasar moitas cousas. Hoxe estamos moi contentos porque hai xente diante, pero mañá ao mellor temos que chamar a un abogado que xa o teño en abogado de divorcios na agenda telefónica. Entonces, bueno, mañá xa veremos, vale, pero hoxe vamos a disfrutar e ser todos moi felices e xa veremos lo que pasa porque este é un normal. E ese sería o meu LED. Que non se vai saber se é unha boda ou a Navidad en vivo. Tremendo. Oxe, digo a cousa, o que si, este verán vin un LED que me gustou bastante. Na carretera rojo parpadeado. A mí tamén. Vin o logo de 100 pipers De 100 pipers. en LED. E iso pareceume moi chulado. Ostras. Bueno, bien. Xa ves? E onde o viches? De que che parece? Nun festival, vin. Nun festival patrocinado. E sigue estando ali? Home... Porque pedinche unha taza e esta é de Starbucks. Non, a ver, en Starbucks pódense comprar tazas tamén. Sí. Vouche falar dun tema que che vai gustar moito.
que tamén me ten moi cabreada. A xente que non dá regalo nas bodas. Esa xente existe. Esa xente existe. Hai é que é gallego moitas veces. Que, bueno, eu creo que... Ese é imposible. No. Pero será un poquito gallegos. No. Igual teñen sangres do outro lado. Da igual. Se non dá regalo na boda, non é gallego. O gallego dá regalo incluso cando non vai. É que eso é raro, eso é gallego. Se ti non... Hai certas cousas que se non as faz, non pode ser gallego. E esa é unha. Mas se a boda non dá regalo. Pois hai xente... esa xente vina. Da viste. Vin xente que foi a boda sin dar regalos a sabiendas. Pero non a sabiendas dos novios. Non, E non a mellor... como se pode solucionar isto, tío? A xente que non dá regalo, que vai a bodas e non dá regalo. Como se soluciona isto? Guillotina. Xe, os franceses teñen todo. Hai que fijarse nos franceses. Podemos facer, imagínate, como na comisión de festas. Sabes? Nunca viches eso? Non. Ou son os curas? Non, son as comisións de festas. Que cando son as festas patronales dunha aldea, ponse na porta da iglesia, ponse... Como é o tema? A ver... Explícame Algúnha vez, nalgúnha parroquia, Bueno. tense feito que o que non pagou ponse a lista de quen pagou a cuota e poñendo quen pagou, tamén pos quen non pagou. Bueno. Porque outra cosa non, pero matemáticas aquí sabemos. E 10 menos 9 é 1. E ese 1 sabemos que é Moncho, paga a cuota, hijo de puta. Entón, pues, hubo follón por culpa deso. E hai en algúns que ainda puxeron a cuantía. E iso estaría bonito. Eso estaría bonito. Nunha boda, imagínate. Nunha boda, unha novia ali na mesa presidencial. Imos a empezar a comer, pero antes. Javier de Pacucho, 150. Carmen, 150. José Luis, 300. Moi ben, José Luis. Viaches que a muller? Sí, todo non está tan ben, José Luis. O médico, 100 euros. Que é médico? Méteme unha caixa de ibuprofeno, polo menos. E entonces esa novia que chega... Carmen Pérez, no dio regalo. Estás aí sentada como si... Usted se me levanta e se me va. Pero a xente que non pon regalo ainda é a que protesta e di que a Carla non está ao punto. A punto de partir xa. Pois eso, que hai que facer algo con este tema, tío. Bueno, esta é a solución que vexo, que se faja público e que se avergonce. Público e notorio. Público e ante notario, pensei que ibas dicir. Eu creo que o que se debe facer ao mellor é sabelo e cando sabe, eso canta. Porque ti ao final chegas a montar este dome, non. Entón, o que tens que facer é dicirlo a todo o mundo por detrás, rajar dele e que quede como os collos. Jústame esa técnica. Jalas algo? No, pero a felicidade que che dá un raje. Esa persona que fai 15 anos que non ves e dicirlle que non sabes que me pasou da boda. Moncho non me dou regalo. Hijo de xe, ben que te estrenou BMW. Por iso. Pois, vale, pois esta é a solución que encontramos. Se encontramos outra, estamos sempre al servicio de la ciudadanía, postos aquí pola xunta. Sí. Prácticamente, o sea. Guillotina. Rajar o jarabullo polo cu. Eso a gusto del consumidor. E bueno, este foi o noso verán e por min deixámoslo aquí. O primeiro programa da segunda temporada do Todo Mal. Sí, pedimos disculpas se ao mellor non foi o mellor programa do mundo. Pa min, sí. E de Belo Armijano, sí, a que tal. Estamos intentando arrancar a maquinaria. Creo que o máis importante é acostumbrarse a estar en directo. Espera, porque estamos en directo e ao mellor perdeste a conexión wifi. Porque quedache sin palabra. Porque a min cóstame porque aí hai unha cámara e non me vexo eu a mí mesmo. É a min o que me gustaba de gravarnos por internet e que eu puñema a min a toda a pantalla e puxo un chiquitito e era como ese guapo me cago, vamos aí. Podemos facer unha cousa agora, podemos ou dar a benvida á nova temporada ou despedir a temporada pasada xa que non fixamos programa. Ou facer como que non pasou nada e que seguimos aquí, sabes, como... Pero que somos aquí, Íñigo e Nieva, poñendo os cornos. Sabes, somos como ese amigo que vai afora, jomita, volve e sigue cubatas. Como, Ai, rollo, aquí non ha pasado nada. sí soy. Eso soy. Por onde iba a canción? Tal cual.
Pois nada, aquí non ha pasado nada, e benvidos á segunda temporada Todo Mal, e a ver o que dura. Pouco. Porque aquí cheiran a barniz e tú colocando muchísimo, é como... non é como moléstame, no, pero non quites. Pero a capa de barniz é que dine eu pola cara, porque como non teño cartos para operacións estéticas, Barnizas, tío. barnízome e parece que dá a piel máis tersa. Sí que estás terso, sí. Barniz e subura todo o cu tamén. Enseño chulo, espera. Como era? Por mí xa estaría. Vimos facer o mismo de sempre. Hostia, lo que Non queres ia facer dixer. unha nova despedida. Non, por mí xa Fixei un chest fit, un Rix Nix, uns chasquis. Eu prefiero como... Podemos facer un choque Bo, de super colegas. Veña, vale. De choque. veña, dixo, por mí xa estaría chausillis e no, chocamos. Chausillis no. Chausillis, sí. No, chausillis no. Chausillis. Que borden polo cu Bo, daqui en un ano. non vamos para mambo, non vamos para mambo. Venga. Chocamos e nos vamos por mambo e arrancas. Vale, veña, perdiu por mí xa estaría. Coles. Sí, pa onde arranco. Que? Bueno, Que queres? Venga, dale. por mí xa estaría, chavales. E cando chocamos? Vale, por mí estaría e chocamos. Venga, dale. Vale, por mí xa Pero ten que estaría... ser sin mirar, así. Pa xente. Hostia, como ao contrario. Claro, pa xente. Vale. Pamba, arriba, aquí. Boom. Vale, Bimba. por mí xa estaría... Bajar. Sí, por mí xa estaría, chavales. Fatal, outra vez, a ver. Por mí xa Mira estaría... aquí na columna. Taca. Non vamos para mambo, non vamos para Que mambo. no, que primeiro hai que chocar. A ver, di, por mí xa estaría. Por mí xa estaría. Pero rápido, con Hanna. Por mí xa estaría. Papa. Estaba en porquería. Papa. Xa verás que guai. Dale. Por mí xa estaría. Papa. Non vamos para mambo, non vamos para mambo. Este é unha salida como Dios manda.